te das conta que as mulleres nos contos sodes unhas bruxas malvadas? Malvadas todas, como moito. Fixadevos o que vos digo, doulle o permiso ás mulleres de conseguir casar con un príncipe galán. Non estou de acordo. Non me gustan os contos no que as mulleres teñen que casar, quedar en grandes palacios limpando todo profundamente e teñan fillos. Non quero. E quero cambiar o mundo, quero cambiar os contos, quero darle agora. Xa era conto. Eu quero contos, quero lendas, no que as mulleres sean grandes científicas e descubran medicinas para importantes enfermidades. Tamén quero que sean as mulleres as que pisen a lúa. E tamén quero que as mulleres que estean no cine. Grandes coroas, grandes escudos para protegerse, lanzas, espadas, e van a